Se teórica é a causa, práctica é a consecuencia. Se teórica é a causa, práctica é a consecuencia. Non quero asumir ausencias, nin chorar para partir. Non quero asumir ausencias, nin chorar para partir. Comer é deixar que comas, vivir é deixar que vivas. Comer é deixar que comas, vivir é deixar que vivas. Loitar se a loita é precisa, e rir se preciso rir. Loitar se a loita é precisa. Non son fada nen princesa que mirar. Bestiario doméstico, de Raquel Castro. O gato pedrés. O gato pedrés, Felis silvestris, mamífero carnívoro da familia dos félidos. Gato pedrés de cor agrisada como a da pedra. Raíña tiña por costume tomar o sol da mañá a carón da xanela da cociña. Deitada no peitoril, deixaba que as raiolas que lle quentasen a pelaxe grisalla do lombo. O cristal, en que pegaba ben as costas, servíalle de estufa improvisada. Ás veces, Raíña baixaba do peitoril e paseaba maxestosa polo cumio do tellado, o rabo e máis a cabeza erguidos ao ceo e as patas pousadas levemente nas tellas. O seu nome debíallo a estas calidades que tanto engaiolaran a súa dona. Foi vele dicir, ten os andares o porte dunha raíña. E xa se sabe que nestas terras é ponerlle un alcume a un e quedarlle de por vida. Mais a nosa gata estaba ben fachendosa do seu nome e non o sentía como alcume. Pola contra, chegou a crer que era unha verdadeira raíña. Tomaba o sol, como dixemos, en grande parte do tempo, mas tamén gustaba de baixar do peitoril e enredar nos pés da dona, para que a collese no colo e lle pasase os dedos polo pelame a modo de peite. A dona sabía perfectamente onde acariñala, porque Raíña rosmaba comprácida cada vez que os dedos apeitaban debaixo do pescozo. Ese eran momentos de placer que duraban pouco. Que alborotaba tanto como ao can de palleiro acabado de chegar. Se non fose porque o neno andaba a dúas patas e o can a catro, Raíña diría que eran da mesma raza. Aquel pillabán gustaba de mancala e de mofarse dela. Dunha volta ata lle prendera cun fío unhas latas no rabo. Tremendo barullo que se montara e tremendo susto que papou Raíña. Menos mal que a dona acudira no seu rescate e puxera cada quen no seu sitio. O neno castigado e ela agarimada no colo. Era unha raíña, e con unha raíña, dende o seu trono, observou a chegada daquel cadelo impertinente, que non paraba de ladrar a carón dos pés do cativo. Molestoulle aquela maneira de algarear, e decidiu ignoralo. Moito ruído. Non ia ser ela a que o fose saudar. Ela era a raíña, e polo tanto, era aquel cadelo o que debería tarde ou cedo vir presentarlle os seus respectos. Mais pasaron os días e o cadelo só a mirou de esguello un par de veces. Semellaba que aquela bola de pelo prefería enredar na horta e lixarse de terra das orellas. Raíña nunca faría tal. Ela non lixaría as súas reais patas na terra e no esterco da horta. Tiña unha morea de area perfumada que os seus súbditos se encargaban de baleirar cando estaba sucia, para logo volver poñela limpiña e recendente. Afeita tantas finuras, observou con noxo como o cadelo fixo as súas necesidades na horta e liscou de alí sen molestarse se queran tapalas. Que vergoña! Cando viñese saudala, nin se lle ocorrería darlle unha pata. Esta gata pedresa era moi reservada no tocante ao saúdo. Non todos os animais de 4 ou 2 patas eran merecentes da súa atención. Comprendía que todos quisesen gozar da súa presenza, mais era ela seleta na elección da súa compaña. Pola xaneira, un gato pedrés de pelame gris rayado quixo namorala. Que insolencia! Como se lle puido correr aquel gato?
Por moi bo mozo que fose, tentar conseguir os favores de raíña. A nosa majestade xa se decatou na primeira ollada que o tal pretendente non levaba no pescozo o colar que lle daba a distinción de clase, como ela levaba. Aquel gato ia espido por completo sen o seu colar, e isto xa o fixo desmerecedor da súa atención e, por suposto, do seu amor felino. Mais, detrás daquel ve outro, cousa, se o pensamos ben, comprensible, dados os atractivos da Nosa Señora Gata. Este, de pelo amarelo como o dela, levaba o colar que o fixo merecedor da atención da raíña. Porén, xa se sabe que é difícil lograr a perfección. Cando non está, anda a perfección máxima. E o gato amarelo, que ia ben encamiñado no seu cortexo, estragouno todo a mediados de febreiro. Chegou exhausto e fachendoso cun rato, aínda vivo, atravesado na boca, e pousouno aos pés da súa señora, como se fose o mellor dos galanos. Raíña, perplexa e horrorizada, bufoulle de tal xeito que o gato pedrés fuxiu sen mirar atrás, como pretendía cortexala con semellante presente. Raíña, tan só comía do seu cuño, boliñas de cores que sabían a gloria. Dende aquela, perdeu todo o interese polos da súa especie e dedicouse á vida contemplativa. E niso estaba, contemplando, cando se decatou de que o cadeliño ladrador estaba a chamar a súa atención. Ladra que ladra dende os pés da casa. Mirouno, como só unha raíña sabe mirar, e baixou do tellado con elegancia. Tampouco era de educación que os reis se fixesen tan de rogar cos seus vasalos. Por fin estivo no chan, fronte a fronte co cadelo que non paraba de ladrar. Ladridos que entendeu raíña como a expresión pola delicia de poder contemplala. Entón, en toda a súa majestade, ergueu o lombo e máis o rabo, e puxo cada un dos seus moitos pelos erguidos ao ceo, sosténdose na punta das patas. Cando o seu corpo foi un arco perfecto, bufou. O can calou e fíxose a reverencia esperada. Meteu o rabo entre as pernas e deu media volta. Raíña subeu con elegancia ao teito e xa non ser peitoril, sentouse satisfeita da súa arte para gobernar. O rato de campo. Campo, pequeno mamífero roedor da familia dos múridos, de cor gris ou parda, fociño, picudo e rabo delgado e longo. Horacio ergueuse cun ruxe no bandullo aquela mañá. Non sabía ben a que se debía, porque o seu entendemento de rato non daba para máis. Sabela, a súa dona, trouxolle ao niño o almorzo. Levaba servíndollo dende que Horacio, alá por xaneiro, fora vítima do salvaxe ataque dun gato pedrés. Como se salvou? Nin el o sabe ben. Se recorda que o gato o colleu entre as súas fauces e perdeu o sentido. Cando volveu en sí, atopábase enriba do tellado, entre un gato e unha gata que se bufaban. Aproveitando a confusión e sacando forzas de non sabe onde, liscou dali a fume de carozo. As lesións foran graves e toda a familia temera pola súa vida. Segundo o doutor Eliseo, o rato máis sabido da bisbarra, aínda que sobrevivise, habíanlle que dar unhas dores na columna vertebral de por vida. E acertara o doutor Eliseo, que para iso vivira no centro médico ata que uns bípedes lles dera por desratizar. Polas mañás era difícil poñerse en pé. Por iso, Sabela, sempre tan atenta e agarimosa, deixaba que tomase o almorzo, devagar. Despois, axudábao a saír do niño que tiña na parte baixa do canastro e sentábao a tomar o sol. As horas pasaban lentas para Horacio, afeito noutrora a gabear matos e paredes na procura de alimento. Estábamos en agosto e era época de recolleita.
para que non faltase nada no longo inverno. Miraba pasar os seus atarefados paisanos dun lado para o outro, carrexando comida. Ninguén paraba a parolar con el. Non había tempo. Que os seus moitos fillos e fillas non deixarían que pasase fame no inverno, mas fervíalle o sangue mirando como Sabela traballaba arreo e ele estaba ali, a tomar o sol como un gato. Matinaba nisto cando vi unha ringleira de formigas que camiñaban, perfectamente guiadas a carón dos seus pés. Apartouse un chisco, para non entorpecerlles o camiño, admirando o pequenas que eran e o cargadas que ían. Desexou ser unha daquelas formiguiñas, fortes e traballadoras, para traerlle a súa sabeliña unha boa espiga para cear. E, sen pensalo máis, porque xa lle doía a cabeza de tanto pensar, ergueuse e púxose dirección á casa dos bípedes, onde se podían atopar os manxares máis deliciosos que podíades imaginar. Atravesou a eira, non sen sentir unha gran punzada de dor cada vez que movía unha pata, e tiña 4. Chegou á casa e as pingas de suor caíanlle polas tempas. Fixou de redor, temerose de que a gran gata pedresa andase preto, e furou polo burato do soto que tan ben coñecía. Queríalle agradecer a súa Sabela querida os cuidados que lle dera cun agasallo especial. No soto había unha caixa con libros que se arrillara unha vez constatando que tiñan substancia para encher o pandullo. E, de entre todos os libros, había un especial, cunhas tapas duras malas de rillar, mas por dentro era gorentoso. Tiña páxinas e máis páxinas con ilustracións de queixos. Había queixos brancos, queixos azuis, queixos redondos, queixos cadrados, queixos con buratos, queixo con pintas, queixos brandos, queixos duros. Aquilo era o mundo dos queixos. Cola arpeira que era a súa dona, de seguro que lle ia encantar. Meteu o libro na boca, apertou os seus dentiños e puxou por el fora da caixa. O esforzo foi tremendo e sentiu como as lesionadas costelas se queixaban de seu. Ía ser difícil levalo ata o niño, mais ía conseguilo. E puxando, suando, mais descansando por veces, conseguiu chegar ao niño á hora da cea. Sabela levaba desesperada todo o día na súa procura, pensando que calquera guía lagarteira o papara. A pique se estivo de darlle co libro na cachola ao seu esposo, se non fose porque pesaba 3 veces máis ca ela. Aquela noite, perdoado o susto, cearon cama 2 namorados, un queixo moi sabedeiro que sei que lle chaman parmesano.